Benvidos á Horta de Cruz. Mirade, hoxe vou sulfatar os tomates. Mirade, teño aquí unha pouquiña auga. Agora vou botar cobre, porque o cobre é ecológico, que eu aquí é todo ecológico. Vedes, así pouquiño. Porque tamén sulfato algo con leite, que tamén é bom, E así botolle un día cobre e outro día leite. E agora vou sulfatar porque está un día oscuro. E a min estes días de San Juan dá-me a sensación de que traen bastante peste. Ahora facille así. E manivela a sulfatar. Xa comprei unha sulfatadora pequeniña, así polo menos... Pero mira que tomates, son preciosos. Isto que se me logran. Estou como unha cativa con zapatos novos, con estes tomates. Espera a ver se a peste non me axoja, Tampouco non se pode cargar moito de sulfato, Aunque é ecológico, sí, pero non se pode cargar moito. E tamén se pode fumigar con allo. Vamos a almacenar 1 litro de auga con 12 dentes de allo, 24 horas, ou 12 horas, depende. Pero mira que ramo, máis bonito, Estes son dos que había antes. Así, a floriña sempre moito, Isto é unha maravilla. Eu non costumo que tuveran así afeito a rama tan, os ramiños de tomates tan bons, que quedou ben. Ni máis ni menos. Perfecto. Así. E listo. Bueno, xa vedes que non é nada complicado, Eu agora sulfatei cada 15 días, estou sulfatando cada 15 días, por culpa da peste. E hai que sulfatar moi ben a flor. A flor é moi importante, E o tronco tamén. E agora vou sulfatando así cada 15 días, máis ou menos. Pero así que empezan a coller color os tomates, xa paro de sulfatar con isto. Xa sulfato con leite, que iso é rebaixado, é unha parte de auga e unha de leite. Se é 1 litro de leite, pois é 1 litro de auga. Entonces aí, iso é todo natural. Ou senón con allo. Pero así que empezan a madurar, isto fuera, Para min, non quero. Hasta o próximo día, aquí na Horta de Cruz. Aquí nos vamos ver, pero con outra cousiña. Porque cada día vos ir poñendo unha cousiña nova. Así, cousas interesantes. Para enseñarvos, que moitos non sabedes.